O portavoz de Iceboiro, Manuel Velo, faise eco das numerosas queixas, fundamentalmente dos pais que acoden a diario cos seus fillos a adestramentos e partidos a esta instalación deportiva, solicitando a construción dunha cuberta exterior na que poder resgardarse nos días de chuvia. Son alrededor de 20 equipos ou 24, son 400 nenos, e é unha vergonza ter que nosos pais estar aí á chuvia, e cando acaban de entrenar os nenos, pois teñen que estar os pais aí á chuvia, cando os nenos acaban de ducharse, póñense como apitos, porque teñen que esperar a que sean os pais os que a recollelos, e nós, os pais, moitas veces no noso coche temos que cobijar os nenos, porque os pais non lle dan chegado. O conserje ten que marchar, ten que pechar as portas, e nós cobijamos nos nosos coches aos nenos, mentre non veñen os pais a recollelos. Porque presentamos unha moción xa hai moito tempo, hoxe vai ao pleno, a ver se chegamos aí, vai quedar pendiente como sempre, pero eso é para colocar aquí unha coberta, para que os pais dos chavales, como está aquí Miguel, que ten tamén aquí un fillo, pois para que estén a coberto. Para eles a actuación non suporía un gasto demasiado elevado para as arcas municipais e mesmo podería ser realizada pola Brigada de Obras Municipal. Dende Iceboiro tamén se solicita a instalación de desfibriladores en todas as instalacións deportivas e edificios públicos, cos que poder dar resposta a calquera emerxencia que puidera xurdir. Porque aquí están sometidos a 400 chavales e outros que veñen aquí a entrenar, o equipo do Club Deportivo Boiro e outros clubs, e entonces están sometidos a unha prueba de esfuerzo bastante importante, o cual pode ser que dé un ataque cardíaco, como xa pasou moitas veces, xa pasou aquí unha vez, e entonces que se poña un desfibrilador.